A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Señoras e señores, un saúdo moi cordial novamente desde o Pabellón Municipal dos Deportes de Pontevedra. Estamos, Sergio, a piques de que comece a 12 minutos e medio de que comece este segundo partido do torneo en Cestarrías, Real Madrid-Breogán. Vamos a ver o actual campeón da Liga, o novo proxecto madridista con Escariolo, fronte a un Breogán que ten continuidade con respecto ao ano pasado da man de Luís Casimiro. A priori, veremos un bo partido. Eso esperamos, que porque o partido anterior entre Valencia Basket e Baskonia pois prácticamente non tivo color, dado o dominio do conxunto taranja. Enorme expectación por ver este partido, por un lado, evidentemente porque está o equipo do noso país, que é o Río Breogán, e por outro o Madrid. Non nos vamos a engañar, o equipo que chama e que move xente é o Real Madrid. Un proxecto este de Sergio Escariolo, pois que apunta a querer facer algo grande en Europa. Hoxe hai 3-4 baixas importantes, pero bueno, sobre todo a expectación está o interese en ver as fichaxes estas do Real Madrid, que mantén a xente pois como Campazo, Tavares, Jul, etcétera, etcétera. As baixas madridistas: Alberto Abalde, Gavidec, Zonja e Maledón. Bueno, vamos a facer unha pequena pausa e enseguida volvemos desde Pontevedra. A canteira non para. A porta non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada.
Bueno, pois xa estamos novamente no Pabellón Municipal de Deportes de Pontevedra, menos de 10 minutos para que en principio o partido. Vamos a falar con Tito Díaz, director deportivo de Río Breogán. Hola Tito, moi boas noites. Boas noites. Bueno, partido primeiro ca actualidade. Mabra, nada, descartado, non vai xogar nin hoxe nin mañá. No, descartado, vai mellor, está a traballar moi ben, pero bueno, tivo un esguince e ata que o ligamento non este ben recuperado, vamos ir con calma porque o importante é a Liga. A vindeira semana verémolo en Lugo fronte... Sí, vai depender da súa evolución. O que non queremos é precipitarnos e non forzalo. O importante é que se recupere ben e a ver se pode ser para empezar a Liga, sea con nós. Bueno, hoxe o Real Madrid, actual campeón de Liga, a pretemporada xogamos contra o Porto, equipos LEV, tuvemos unha proba aí con Gran Canaria, Copa Galicia, e hoxe, bueno, o transatlántico. Sí. Que esperamos do partido, Tito? Bueno, vai subindo o nivel, non, de competición. O partido de Gran Canaria xa foi un partido da nosa Liga, bueno, contra un equipo de un nivel alto, e hoxe o que esperamos é seguir traballando e seguir mellorando. Poder utilizar o partido para crecer como equipo, para acoplarse. Hai 6 xogadores novos, varios non coñecen a CB, están a coñecela, bueno, e competir o mellor posible, pero bueno, o Madrid é un equipazo, un transatlántico, como ben dis, e quere gañar o torneo. Entón, bueno, o importante é que non haxa lesionados, e que o equipo siga acoplándose e seguir crecendo na posta a punto. Tavares vai ser unha boa pedra de toque para medir a Brankovic, en lugar a dúbidas, a fichaxe estrela de Río Breogán esta temporada. Sí, no xogo interior Tavares é un dos mellores xogadores de Europa. É un bo comenzo, no, para Brankovic para que poida demostrar, porque Brankovic ven de xogar Euroliga, pero con pouca continuidade, 8 ou 10 minutos por partido, e agora quere ser un xogador importante. Home, Tavares non lle vai poñer fácil, pero bueno, é un partido importante tamén para él, sí. Moore, Cook, vamos a metelos en parexa, tamén é importante que vayan entrando en dinámica. Como ves a evolución dos xogadores? Bueno, Cook está empezando a asumir galós en anotación, está empezando a ser un dos xogadores importantes no xogo exterior, é un xogador forte que tamén se ten que adaptar á Liga, igual que Moore. Moore é un base director, sobre todo, está destacando na pretempada en asistencias, non está moi anotador, pero é un base con capacidade para anotar, é rápido, bo en defensa, bueno, é un xogador completo. O importante é que faga que o equipo xogue ben, pero bueno, estos partidos van vir moi ben para os dous, para que coñezan a Liga e xoguen contra os mellores xogadores de Europa no seu posto. Moi ben, pois moitas gracias, Tito, vamos a disfrutar do espectáculo, moita sorte, que o Breo este a altura, vaya o vexamos na final con Valencia. Que disfrutemos moito. Gracias. Bueno, todo preparado, todo disposto para esta segunda semifinal da 10ª edición do torneo en Cestarrías. Aí estamos vendo os xogadores do Real Madrid. Estás a facer nestes momentos a presentación do equipo que esta temporada vai a dirixir Sergio Scariolo. Como saben, el xa foi adestrador do Real Madrid xa hai uns anos, e Sergio Scariolo acaba de deixar a selección española para coller ao Real Madrid con un proxecto enorme de cara a volver a conquistar ou intentar conquistar o título europeo. E bueno, hoxe o roster do Real Madrid, a pesar das baixas que ten, como Marion Sonja, como Alberto Abalde, como Gaby Deck, como Teo Maledón. Maledón é o xogador francés que acaban de fichar e creo que se lesionou onte ou antonte, e por ver se a duración desa baixa, porque, repetimos, o Madrid a fin de semana ten Supercopa e logo xa empeza a lea da Euroliga, non?
E aí estamos co Río Breogán, a baixa xa coñecida de Mabra, que non queren forzar. Teñen a dos temporeiros como é Visconti e Zbekovic. Sobre todo Zbekovic é un xogador xa coñecido pola parroquia do Río Breogán, pola súa anterior estancia en Lugo. E imos ver o que é capaz de facer Río Breogán ante un equipo tan potente como o Real Madrid. Bueno, como estuvemos falando con Tito Díaz, Río Breogán plantase neste torneo coa baixa de Mabra. Bueno, Mabra xa estará para xogar o vindeiro fin de semana fronte a Burgos. E teremos ocasión de ver tamén a Artur Kurux, que se incorporou esta semana ao traballo logo de estar no Eurobásquet e xa se está a pleno rendemento co Breogán. Por parte do Real Madrid, bueno, no por acabar co Breogán, as altas que ten Breogán é Bakary Diba, xogador danés que chega do Heidelberg de Alemania, Kendrick Cook, que ven de Israel de Ironi Kiryat, Russell, un base que chega de Turquía, Brankovic, que ven do Bayer, Darío Trezniak e Francis Alonso. Francis Alonso, que a temporada pasada estaba en Estudiantes, está Francis Alonso, que nos partidos que van de pretemporada, pois está facendo está anotando que o que veo a Breogán. E no Real Madrid, pois, expectación por ver as fichadas. Bueno, David Kramer xa o coñecemos todos por súa estancia en Granada e en Tenerife. Depois está Gabriel Procida Leiro, que do Alba Berlín, 23 anos. Chuma Okeke, atención a este xogador, un ala pivo con toda un historial na NBA. O último equipo no que estuvo foi en Cleveland. Izan Almansa, a mí sorprendeme esta fichaxe, logo falaremos. En categorías inferiores, xa o falábamos antes coa selección española, pois o conseguiu todo, foi campeón do mundo. Un xogador que, como comentamos no partido anterior, o coñece perfectamente un dos axudantes de Breogán, que é Víctor Pérez, cando estaba coa selección española de categorías inferiores. E outro xogador que Trey Lyles, un ala pivo que estaba en Sacramento Kings, que é internacional por Canadá. Aí vemos a Luis Casemiro, o adestrador, segunda temporada en Breogán que este ano, pois, como decíamos, busca unha continuidade que mantenga a bastantes xogadores do ano pasado. E iso é importante. Aí estamos vendo a Sergio Scariolo, o novo adestrador do Real Madrid. Sergio Scariolo, que entre outros ten de axudante, aí o teñen a Luis Will, o adestrador de Palencia Basket da temporada pasada, que iba a continuar esta campaña do conxunto palentino, pero houve a chamada do Real Madrid, e de feito, con Scariolo na selección española, el foi o que dirixiu os adestramentos do equipo branco. Bueno, moita máis concurrido as bancadas do pabillón municipal entre os ilustres visitantes que veñen presenciar este partido. Pois aquí moi cerquiña de nós está Moises Cohen, o CEO de Beobásquet, axencia de cabeceira do Río Breogán, que, bueno, ven a ver, Breogán ten moitos xogadores desta axencia e, bueno, desplazouse ata Pontevedra para ver as evolucións dos seus pupilos. Aí teñen o roste do Real Madrid, como decíamos, Trey Lyles, David Kramer, Sergi García, sí que viaxou co equipo, está de temporeiro no Real Madrid. É raro que este sin equipo, Bello coñecido do Breogán. Eu a min aí non sei se haberá algunha cuestión contractual aínda con Granada. E hai o roster de Breogán que iremos comentando.
ao longo deste partido que ten árbitros con o trío arbitral, perdón, con Martín Caballero, Illán González, Jourensán, Guillermo Ríos. Isto vai comenzar 9 cuartos, segunda semifinal deste fantástico torneo que organizan Iván Villar e Diego Doval o en Cesta Rías, aquí na cidade de Pontevedra. Este ano con 3 Euroligas como Real Madrid, Valencia Basket, Baskonia e Breogán, o equipo do noso país. O Real Madrid totalmente de azul con o Keke, o número 8 en pista, Facu Campazo, David Kramer, Sergi Llull e Edi Tavares. Vaya quinteto. Quinteto do Breogán formado por Russell, Cook, Francis Alonso, Driedniak y Brankovic. Especial, eu teño especial atención ou especial curiosidade por ver a Brankovic, xogador moi grande, 2'17", con Edi Tavares. Xogador. Sí, falaba con Titor antes de empezar o partido que o mellor é a pedra de toque para ver un pouco donde está Brankovic, que bueno, xa ten experiencia enfrontándose a Tavares en Euroliga. De Euroliga, de Bayern. De azul o Real Madrid, totalmente de vermello o Río Breogán. Balón aire, toca Edi Tavares para Sergi Llull. Primeiro ataque para o Real Madrid, balón interior para Tavares, canastra de Edi Tavares. Os dos primeiros puntos do partido para o Real Madrid. Xoga Breogán. Aí está Russell, defendido por Campazo. Alonso, Russell, bloqueo de Brankovic. Metaman perfectamente Campazo, recupera a bola o Real Madrid. Xoga o Facu. Sergi Llull man a man con Facu Campazo. Hai falta de Brankovic, creo. No, de Russell. Balón a banda. Vamos a ver as dificultades que ten en esa defensa no flash Brankovic para subir e recuperar. É unha das grandes dúbidas que se xeneran ao redor deste xogador. David Kramer, o tirador que levaba buscando o Real Madrid, pois apostou por este xogador alemán que non participou no Eurobasket, problemas físicos. E aí está Brankovic defendido por Edi Tavares, dúas das torres da Liga CB esta temporada. Francis Alonso, balón para Driedniak, amago lanzamento, finta, come o tapón de Okeke e esgotouse a posesión. Estame xerando certas dudas no que vin de pretemporada do Breogán este xogador, o vídeo. Bueno, Driedniak, digamos que probablemente é o xogador que físicamente este peor no equipo. E dame a sensación de que chega un segundo tarde a todos os sitios, tanto en defensa como en ataque, e iso nesta liga penalízate moito. Aí está Sergi Llull, abre para lanzamento de Chuma Okeke, anota de 3 en 3 o Real Madrid, marcador de 0-8. Xoga Breogán. Brankovic, Russell, Brankovic. Lanzamiento de 3 de Driedniak, non entra, rebote controlado por Russell. Ahí está defendido por Campazo. Cook. Falta de Kramer. Serán 2 tiros. Chama Sergio Scariolo a Kramer, aí o están vendo, indicándolle esa acción defensiva na que cometeu falta. Erra Cook o primeiro tiro. Se convirte. O primeiro punto para Río Breogán. Presiona en defensa Russell. Xoga Campazo. Ven a saída de Chuma Okeke.
Muy presionante, hai falta de Tavares, engancha da camiseta a Brankovic, os árbitros non o entenden, xoga o Facu, ven o bloqueo de Tavares, busca a Sergi Llull, intentaba xogar rápido para Edi Tavares, esgota esa posición para o Real Madrid, Sergi Llull a tabla, 2. E hai falta adicional para Sergi Llull. A falta de Francis Alonso. Unha falta, no, dúas leva Breogán, unha Real Madrid. A primeira de Russell e esta de Alonso. Llull nos tiros, o primeiro, o adicional dentro. Xoga Russell para Breogán, sobre él está Facu Campozo. Meteu a man Llull, este pase que buscaba Francis Alonso, vai mover o banco, Luis Casimiro. Entra Kurucs por Alonso. Artur Kurus que ven de xogar europeo. Con Letonia, por maior protagonismo na súa selección neste Eurobásquet, sen lugar a dúbidas o bo final de temporada que realizou con Breogán desde que chegou desde Murcia, axudou para ter máis protagonismo na súa selección. Aí está Cook, buscando acción individual. Non houbo entendemento con Drezniak, balón para Real Madrid. Vai sacar Kramer para Campazo. Sube Edi Tavares. Llull, boa defensa de Artur Kurus sobre Llull, vai ser Llull. Oh, que canastón de Sergio Llull, parcial de 1-13. Nos 3 primeiros minutos deste encontro, segunda semifinal do torneo en Cestas Rías, que xa ten un finalista que é o Valencia Basket. Pelota para Brankovic, está só, bon movimento. Fundíose Tavares na defensa e aproveitou perfectamente Brankovic. Primeira canasta en xogo do Río Breogán. 6:38 para o final. Campazo. Tavares, hai falta. De Cook. No saque está Sergi Llull, balón para Campazo, y con problemas o Real Madrid, 7 segundos de posesión, xoga Campazo para o que Sergi Llull, lanzamento, vaya mandarina, a piques acaba de anotar Sergi Llull. Breogán. Aí está Brankovic no tiro de 3 dentro. Ollo a Brankovic, que ese rango de tiro teno. 6-13, xoga Kramer para o Keke, lanzamento coa zurda, un semigancho que non vai. Xoga Breogán. Cook. Rouboulle perfectamente o balón e agora comete a súa segunda falta. Meteu a man por detrás Sergi Llull. E aí os primeiros cambios no partido, vai ser Edi Tavares, entrará con número 20 Bruno Fernando, tamén 60 Kramer, e entrou outra das fichaxes do Madrid, Trey Lyles. Doble troco tamén o Breogán, Russell o banco, entrou Eric Quintela, tamén se foi o banco Drezniak e entrou Diva. Imos ver a Diva, un xogador moi espectacular, sobre todo na pretemporada, fixe unha gran pretemporada co Breogán. Sí, un xogador moi físico, unha capacidade atlética impresionante. Ahora vamos a ver si é capaz de na Liga, na ACB, pues poder desenvolver todo o seu potencial físico, haberá que velo. Falta clara de Sergi Llull, que a primeira. Dúas faltas de equipo leva o Real Madrid, por 4 que leva o Breogán, a 5:20 para o final do primeiro cuarto. Vai ser Cook, entra Aranitovic, un dos que estaba o ano pasado. Sí, Breogán mantén 6 xogadores da temporada pasada. Breogán, que desde que está na CB se reinventa temporada tras temporada, nesta ocasión conseguiu... Reinventouse un pouco menos. Sí, bastante menos. Un 50% do equipo da pasada temporada quedou e a partir de aí construíron e
tamén con continuidade de todo o corpo técnico. Está Eric Quintela tamén en pista, eh? Sí. Como vemos aí nunha animada charla ao fondo, non lo ven as imaxes con o Facu Campazo. Saca Aranitovic. Quintela. De 3. Aranitovic de 3. Moveu perfectamente o balón. O equipo breoganista, ocupación dos espacios perfecta e tripla de Aranitovic. Jul buscando o movimento do balón do Real Madrid, vai de lado a lado, acaba, no, pois co peor, lanzamento aí había posicións claras de lanzamento exterior e ao final errou ese lanzamento Bruno Fernando. Defendeu ben aí Sako, que entrou en pista en sustitución de Brankovic. Quinteto totalmente novo por parte do Breogán. Diva de 3, non entra, a piques de facerse con ese rebote e Quintela. Aranitovic moi listo o serbio. Xoga o Keki con Campazo. Ven o bloqueo arriba de Bruno Fernando. Campazo move para o lanzamento exterior de Jul, totalmente só. Anota Sergi Jul cando Luis Casemiro reclamaba unha posible falta. Nación do Real Madrid. Jordan Sako, defendido por Fernando. Busca aí un contra un. Saca para Artur Kurucs. Pide a subida de Sako, bloqueo Kurucs. A continuación, balón para Aranitovic de 3. A segunda tripla de Aranitovic. A curta diferencia o Breogán, 12-16, 3-34 para o final do primeiro cuarto, cando xoga Sergi Jul. Para Facu Campazo, Bruno Fernando, outra vez Campazo, falta de Sako. Non podes cometer esas faltas, Sako. Unha falta regalada. Pa qué, non? Pa qué? É unha falta regalada. Máis movimento no banquillo do Real Madrid. Entra Sergi García. E entra con número 9 outra das fichaxes do Real Madrid esta temporada. Gabriele Procida. Que en principio non iba a vir. Na primeira lista que deu o Real Madrid non estaba. No. E ante a lesión de Teo Maledón, pois entrou no roster para este partido, para este torneo. Primeiro punto de Campazo, vai co segundo tiro libre que tamén convirte. Irás ao banco, Campazo entra, Andrés Feliz. Gran temporada de Andrés Feliz o ano pasado. Empezou moi dubitativo, Piña da Peña, pero fixo un final de temporada fantástico. Eric Quintela, defendido por Sergi García. Estos xa se coñecen, o vídeo. Sí. Sigue Eric, lanzamento de Dou, non vai, rebote para Diva. Para Diva. Kurucs. De 3, non entra, Sako no rebote. Pelota, Será Breogán. Sí. Tocou Feliz. Pero xa estaba Diva outra vez, Aí ven o banco do Río Breogán. Cando xoga ou intentaba facelo o Breogán con balón interior. Aí salto, loita, balón para Breogán. Madrid que saiu cun parcial de un 11. Un 11. Sacará de fondo Eric Quintela. Diva. Kurucs. Sako. Canastón. Con adicional. No, hai tempo, ¿No? hai cambio. Ah, vale. Ah, no, a ver, non se pode facer. Sonou un silbato, Sonou ¿no? un silbato. Sí, pero non pode facer o cambio. Xoga Sergi García.
O ano pasado en Granada. Sí. Aí está Lions. Con Kramer. Unha das fichaxes repetidas. No, Kramer estuvo en Tenerife este ano. Tenerife, sí. O anterior, o en Granada. Hai falta de Saco, é Falta. a segunda. Voltará Russell a pista. Vaise Eric Quintela. Mentre vemos aí a Sergio Scariolo falando con Urban Garuba. Marchou Kurux tamén, entrou Francis Alonso. No, dice o Garuba. Izan Almansa. Garuba está preparado tamén para o cambio. Porque co roster de xogadores interiores que ten o Real Madrid é flipante, con estos que hai aquí, pero falta Dec e falta Mario Sonja, Non entrou ese segundo tiro, pero él mismo se fai co rebote ofensivo. Falta. A terceira de Saco. Mima Saco. Bueno, esto es Saco. Va a entrar Apic. E Saco evidentemente se vai á pista, ou digo a pista ao banquiño. Apic era o único xogador, perdona Sergio, dos fixos de Breogán, non falamos dos temporeiros, que aínda non tivera minutos neste primeiro cuarto. Eu prefiro ver xogar a Apic que non a Saco, con todos os respetos para Saco. O problema de Apic é que se tuvera fora un poquinho máis grande, sería un pivote excepcional. Digo, xa é, pero para competir en nunha liga como a CB. Balón interior. Errou Fernando os dous tiros, que ahora eu creo que pode hasta que pola frustración fai a falta persoal. A terceira do Real Madrid neste cuarto. E o cambio xa estaba preparado Scariolo para entrar Garuba por él. En a acción anterior, fíjate que ben fixa Apic aos seus defensores. 7 faltas Río Breogán, 3 Real Madrid. E canastra 16-19. do máis listo da clase, de Sasa Aranitovic. Breogán está no partido. Lanzamento de Procida que non entra, rebota para Aranitovic. Xoga Russell, defendido por Sergi García. Ataque de Diva, creo. Diva, foi falta de Diva. Abusou en exceso Russell do bote e acaba provocando situacións deste tipo. 16-19 minuto e medio. Andrés Feliz. Xoga Sergi García. Boa defensa de Breogán, moi boa defensa de Breogán. Andrés Feliz para Sergi García. Balón para Garuba, finta Garuba, nota. (16-21) Russell cruzando a campo de ataque, defendido por Sergi García. Alonso non entra, rebote para Garuba. Contraataque do Real Madrid. E aí ataque. Ataque do xogador italiano do Real Madrid. Hicimos ver aquí a... No, sí. Que nos provocou Aranitovic. Vai ao banco Aranitovic e volve Cook, creo. Sí, a quen vai sacar de fondo. Balón para Francis Alonso. Xoga Breogán para curtar diferenzas antes de que remate este primeiro cuarto. Russell para a saída de Francis Alonso. Man a man con Russell. Ven o bloqueo de Apic. Imos ver que fai Russell. A continuación con Apic. Aberto Diva. Lanzamento claro de 3 que non vai. Rebote que toca Apic. Rebote que toca Cook. E
que pisou, dice que pisou Cook. Martín Caballero indicou claramente que pisara Cook liña de fondo. Recordamos Martín Caballero, Illán González e Guillermo Ríos. O trío arbitral deste encontro vai ser ou vai intentar co Real Madrid este sexa o derradeiro ataque do primeiro cuarto. Usman Garuba posteando ante Apic, aguanta Apic. Boa defensa de Apic. E aí acaba o primeiro cuarto, 16-21. Bueno, un primeiro cuarto, Sergio, que entrou mellor o Madrid, ese parcial de 1-11, pero despois o Breogán recompúxose e unha boa imaxe do conxunto lucense nestes primeiros 10 minutos. Bueno, imos ver que pasa no segundo, 16-21, repetimos, 5 arriba para o conxunto de Sergio Scariolo. A canteira non para. Agora non para. A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Bueno, pois todo listo para reiniciarse este segundo cuarto. Aí ven o marcador 16-21, máximo anotador do Real Madrid, Jul, con 8 puntos, os mismos que leva Aranitovic para o Río Breogán. E cada vez vai máis calor, a medida que son as 10:20 da noite, vai moito máis calor que no primeiro partido, é dicir, hai moita máis xente. Wow. Bueno, quinteto do Breogán formado por Russell, Cook, Alonso, Diva e Apic, o mismo quinteto que rematou. No Madrid está Kramer, o Facu Campazo con Sergi Llull, Garuba e Chuma Okeke, con número 8. Aí está o Facu, xogando con Okeke. Busca unha saída Llull, que pase para Garuba, que ben o vio Campazo. O Breogán estaba pendente das saídas dos exteriores do Real Madrid. Quedouse só Garuba. Xoga Russell, aberto para Cook, lanzamento claro de 3 que non vai, rebote en ataque para Apic. Emparellado aí con Garuba, Alonso, Apic, foise a bola. Mal pase de Francis Alonso, cando xoga Campazo. Balón para Garuba, ven a recibir Kramer, penetra Kramer, abre para o lanzamento de Cook, Auga. O balón cae a Llull, Campazo, outra vez o Keke. Rebote para Kramer, Llull, Campazo, para o Keke. Queda seco, hai falta de Apic. Estaba Madrid insistentemente buscando a este xogador. Primeira falta deste segundo cuarto do Río Breogán, que rematou o primeiro cuarto con 8 faltas por 3 o Real Madrid. Estás te queixando de arbitraxe? No, son datos. Logo preparan Real Madrid Televisión Par de vídeos. Un par de vídeos,
O Keke los tiros libres. Anotou os 2 para 5 puntos na súa conta. Russell. Defendido por Campazzo. Intenta ahí un bloqueo Diva para poder recibir. Diva con Cook. Muy agresivo ahora en esta defensa Real Madrid. Apic. Perde o balón, meteu a Mangarúa para Campazzo. Uf, que foi Campazzo. Bueno, balón para o Madrid. Alguén tocou do Breogán. Pero pase. Vai voltar a pista Drezniak. Sustituindo a Cook. Darío Drejak. Vai Diva a posición de 3, emparellado con Kramer, e Drezniak no 4. Kramer que tira, non anota de 3, rebote Drezniak. Russell. Diva. Russell. Que ben viu a Apic, pero vaya gorra de Okeke. Atención que hai 2 xogadores tirados, Apic e Garuba. Garuba. Esperemos que solamente sea o golpe. Parece que o que máis... No. En principio non hai problemas. Apic vai ao banco, entra Brankovic. Entra tamén Tavares. Mentre vemos a Garuba que tamén se foi ao banco, entrou Edi Tavares. E parecía canasta feita para Apic. Cando xoga Chuma Okeke para Campazzo. Están Brankovic e Tavares en pista. Dúas das torres desta Liga CB. Jul, lanzamento. Esgotouse o tempo. Vaise Alonso, entra outra vez Kurucs. Breogán necesita máis aportación das novas incorporacións. Está Diva con 0 puntos, Cook con 1, Russell con 0, Francis Alonso con 0, Drezniak con 0. Bueno, Breogán necesita. Brankovic con problemas aí ante a defensa de Tavares. Xoga Artur Kurucs. Lanzamento de Drezniak, vai de 3, non entra, rebote Tavares, cae a Brankovic, tapón de Tavares. Chavales, pavila. Cando xoga o Real Madrid por medio de Campazzo. Balón interior, saca para Kramer de 3. Tampouco entra o lanzamento de Kramer. Son continuos os fallos ahora no lanzamento exterior. Este non a pensa nunca, No. Estaba pisando, pero cada vez que recibe aí Aberto, busca as esquinas. Aí, Brankovic. Sacou fora para Kurucs, outra vez Brankovic. Quere sacar a Tavares da zona. Drezniak, emparellado con Jul, aí teria que facer valer a superioridade física. E agora que listo Artur Kurucs para Drezniak. Boa canasta de Breogán, con paciencia movendo, buscando ese pase. Tardou Breogán 3 minutos e medio en anotar os seus primeiros puntos neste cuarto. Bueno, ahora outra vez, non duda. Ahora sí. Anota Chuma Okeke, leva 8 puntos. Kurucs, Russell. Brankovic de 3, non. Pelota para Sergi Jul. Bloqueo, falta de Tavares, clarísimo. Es un bloqueo ahí Morber. Aquí falta clara de Edi Tavares. Hay tiempo muerto.
Bueno, vais a reanudar o partido 5:46, aí o teñen con ese marcador de 18-28, máis 10 para o Real Madrid. Achecouse o Breogán ao final do primeiro cuarto, e agora un pequeno estirón do conxunto branco que se viste totalmente de azul. Parcial de 9-2 neste cuarto, favorable ao Real Madrid. Un inicio que está sendo un calco do que foi o primeiro cuarto. Hai trocos no Breogán, volve Aranitovic, séntase Diva. Esta equipación que presenta o Breogán hoxe de vermello é a segunda equipación, bueno, é unha retro, é unha homenaxe a temporada na que xogou Charlie Bell no Breogán, que tiña esta misma equipación. Xogaba de vermello o Breogán, Sí. Canastra de Kurucs, 2 puntos. Anotou Kurucs a pique de recuperar a Aranitovic e vai no facer. Pelota para Breogán, 20-28, a defensa sobre Kramer. Cando está Aranitovic pasan cousas. Saca Aranitovic para Russell. Ven o bloqueo de Brankovic. Aí tiña vantaxe Brankovic, ahora xa chegou Tavares, lanzamento e falta. Anotou Kurucs. Dresniak. Perdón, sí, Dresniak. Campazo. Balón para Lyles, este con Andrés Feliz, ahora Madrid con os dous bases en pista. Pelota para Breogán. Campazo e Andrés Feliz. Vaise... Campazo no. Se me llama aquí sigo banco, pero volve a pista o argentino. Quen se sentou foi Russell, entrou Eric Quintela. Brankovic. Kurucs. Lanzamento de Kurucs, non entra. E o balón para Real Madrid. Aí estamos vendo a Escariolo falando con Andrés Feliz. Ahora sí se senta Campazo, volve Sergi García. Está xogando con dos bases o Madrid, Con Sergi García e con Andrés Feliz. Tenta roubar aí Quintela. Está Procida tamén en pista. Sergi García, ata o momento non intentou ningún lanzamento. Busca a Tavares. Andrés Feliz, finto pase. E anota unha canastra fácil. Andrés Feliz, cando xoga Quintela para o Breogán. Os dos primeiros puntos de Feliz. Quintela buscando liña de fondo. Kurucs. Dresniak. Quintela. 4 segundos, esgótase a posesión. Lanzamento de Quintela que non toca nin aro. Punteou ben Procida esa situación, ese lanzamento de Quintela e falta de Darío Dresniak. A terceira de equipo de Breogán, a 3:52 para rematar o cuarto está ben. Cuantas faltas. Mais cambios no Breo. Sí. Entra Cook, entrou Visconti. Apellido ilustre de Visconti, Sergi García xogando para o Real Madrid. Lanzamento exterior de 3 que non vai, rebote en ataque para Procida e falta de Dresniak. Segunda. O lanzamento de Lyles. Muy errático Madrid no lanzamentos exteriores, no lanzamento de 3 puntos. Sí. A ver si ponemos a estadística. Anota Procida. Xogador formado en Cantú. Aí está Cook forzando a falta persoal de Procida. Sí. Tiros libres para Cook.
A segunda falta do Real Madrid neste cuarto. Anota Cook, que leva 2 puntos de 2 tiros libres. Vemos aí o banco do Río Breogán. Anotou o segundo lanzamento Cook, xoga Sergio García. Diante dele está Eric Quintela. Balón para Trey Lyles. Os dous americanos que fichou, bueno, este canadiano que fichou o Real Madrid. En canto reciben, tiran. Agora Cook tamén tirou en canto recibiu, pero ca mesma fortuna que en anteriores ocasións non conseguiu anotar. Xoga Real Madrid. García. Busca que pedía Bruno Fernando unha triangulación, mal pase de Leis. Vaise Brankovic, volve Apic. Teño unha curiosidade do vídeo, a ver se preguntas. Por que Brankovic este se escribe con B e aquel famoso Brankovic se escribe con V? Pois xa ves, hai Jiménez con G e con J. Digo de Brankovic o da nosa xeneración, o do famoso tapón a José Montero, non? Sí. El tapón ilegal. Bueno, hai tempo morto, 24-32, menos de 3 minutos para o descanso. Hai o tempo morto de Escariola, Luis Casimiro. O tanteo é baixo, non ten nada que ver co partido anterior de Valencia-Baskonia, porque o Madrid 24 puntos Breogán, 32 o Real Madrid. Bueno, imos ver quinteto do Real Madrid. Bruno Fernando, Sergi García, Feliz, Trey Lyles y Prócida. No Breo entra Diva, Apic, Quintela, Visconti abaixo e Cook. Quinteto moi baixo do Breogán. Sí. Coloca pequenos en pista Luis Casimiro. Visconti, Diva, 7 segundos, Quintela, 3 segundos, o balón vivo, Quintela palmea, perfecto, balón para Breogán, Visconti, bloqueo de Apic, de 3. Anotou Visconti o 27-32. Pique de entrar nos derradeiros 2 minutos deste segundo cuarto. Xoga Andrés Feliz para o Real Madrid. Sae ou intenta sair nese carretón Prócida. Lyles, este vai tirar, Colle o propio rebote e hai falta. O ese é o que pitan os árbitros, de Diva. De Bacari Diva, eu quero vela. Está o banquillo do Real Madrid, mentras Casimiro fala con Diva e con Quintela. Primeiro punto de Lyles, Sí. A ver se temos estadísticas ao final destes dos cuartos para ver as porcentaxes do Real Madrid no tiro exterior. Falta de Andrés Feliz. De Andrés Feliz, sí. É a terceira de equipo, Vai ser Cook o banco. Sí, o Madrid non rematou en bonus o primeiro cuarto e vai camiño do mismo. Vai ser Cook, entra Aranitovic.
Quintela. Buscó bloqueo de Apic. Aranitovic. Diva. Tampoco anota de 3. O rebote para Bruno Fernando. Sergi García. Apic intentando colocar los seus en defensa. Pelota aberta para Lyles. Van ter que jugar con 3 o 4 valores no Madrid, Se hecho digo eu, Anotou Lyles. Quintela. Apic, roubaron o balón, ese pase non iba a ningún lado. E aí está Feliz de 3. Tripla. Tripla de Andrés Feliz. E este é o que ten un equipo como o Real Madrid. En canto te despistas, nada, 30 segundos, pois se 0-7. Se dispara no marcador e estamos no 27-39. A falta de algo máis dun minuto, tempo morto de Luis Casimiro. Mentras aí vemos o banquiño do Real Madrid, que non será por axudantes. Digo que non será por axudantes de Escariolo, non? Pouca cousa. Método, sistema, tanto NBA, non? Bueno, os vais a reanudar o partido. Como ven aí, falta un 0-6. Este parcial de 0-7 levou a unha diferencia de 12 puntos favorable ao Real Madrid. E estos picos son normales cando se enfrenta un equipo do calibre do Breogán con un equipo do calibre do Real Madrid, e máis en pretemporada, donde os esforzos pois son como son. Sacou de fondo Breogán, está Russell novamente en pista. Insisto, Breogán bota de menos moito isto. Isto é o que bota de menos Breogán. Os 2 primeiros puntos de Russell. Falta de Bruno Fernando. A aportación de Russell e Cook é trascendente para este equipo. Protesta, non está de acordo Bruno Fernando. Aí está falando con Martín Caballero. Haberá adicional para Russell, que eleva 2 puntos. Pues que acaba de anotar. Sí. Erra tiro libre. Rebote para Prócida. Xoga Sergi García. Último minuto deste segundo cuarto. 29-39. Sergi García para Bruno Fernando. Andrés Feliz. García. Abre para Andrés Feliz, Bruno Fernando, movendo exterior o Real Madrid. Pelota para Sergi García, finta o lanzamento, tripla que non vai, rebote Prócida, canasta do Real Madrid. Para o 29-41. Imos ver, no, quedan máis segundos. Haberá outro ataque. Haberá outro ataque. Russell. Visconti de 3, non entra. Rebote. 13 segundos. Imos ver o que fai o Madrid con Andrés Feliz Armando. Supoñemos que un derradeiro lanzamento, pero que non se durma porque non chega e non vai chegar. Acabouse a primeira parte neste Municipal de Pontevedra co resultado de Río Breogán 29, Real Madrid 41. Por parte do Madrid, Jul con 8 puntos, Sumo Keke con outros 8 máximos anotadores. Por parte do Breogán, Aranitovic chegou a esa cifra dos 8 puntos. Tempo para publicidade, volvemos ao comenzo desta segunda parte.
motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Baixas máis inesquecibles séntense moi adentro. Nas aldeas que explican a nosa esencia. Escoita a chamada do teu interior na provincia de Pontevedra. Só queda preguntarche cando volves. Os concertos do Xacobeo da Xunta regresan con forza. Máis de 150 acontecementos e 800 bandas e artistas da escena internacional, nacional e galega para levar a música por toda Galicia. Aínda queda moito por gozar. A música é o camiño.
A motivación non para. A enerxía non para. Porque o deporte galego non ten parada. Baixas máis inesquecibles séntense moi adentro. Nas aldeas que explican a nosa esencia. Escoita a chamada do teu interior na provincia de Pontevedra. Só queda preguntarche cando volves. Os concertos do Xacobeo da Xunta regresan con forza. Máis de 150 acontecementos e 800 bandas e artistas da escena internacional, nacional e galega para levar a música por toda Galicia. Aínda queda moito por gozar. A música é o camiño. Bueno, pois xa estamos de volta do descanso deste partido, do segundo partido da 10ª edición do torneo en Cestarrías que enfronta o Real Madrid e o Río Breogán. 29-41 o descanso. Bueno, un Real Madrid pues, que clavou o primeiro cuarto co segundo, 21 e 20 puntos, e un Río Breogán que está moi atascado en ataque. Asinou 16 puntos no primeiro cuarto e 13 no segundo. Así é complicado gañar calqueira partido na Liga ACB e máis si é contra o Real Madrid.
un apartado estadístico nos lanzamentos de 3, pois o Breogán con 4 de 14 e o Madrid pois 5 de 14, é dicir, neste apartado bastante igualados. Xa o decíamos durante a retransmisión que ningún dos dous equipos estaba acertado. No aspecto reboteador, pois máxima igualdade, 16-16 no total, defensivos 9 para o Madrid, 10 para Breogán, e no apartado de tiros libres... Aí é onde se desequilibra o partido. 3 de 5 Breogán, 10 de 13 5 tiros libres Breogán, 13 Real Madrid. Pois, bueno, é o que hai. Vemos a Escariolo, todo preparado para que se reanude este partido. Recorden que xa hai un finalista desta 10ª edición do torneo en Cestarrías, é o Valencia Vázquez, que apabullou tanto a un Baskonia con moitas ausencias. Tamén ten ausencias en Valencia, pero Valencia foi un equipo moito máis competitivo. Para imos ver que destes dos equipos xoga mañá a final, pero calquera dos dous vai ter un rival, un enemigo complicado como é este Valencia Vázquez, ¿no? A lógica apunta a que seña un Real Madrid-Valencia, que será un auténtico partidazo, pero o gallá que o Río Breogán, a quen vemos aí alrededor de Casimiro, sexa quen de revertir esta situación. 29-41, 3 segundos y esto empeza. Aí está a piña de xogadores do Madrid. Aí ven ao fondo a Grimbals, ante as ausencias, ante as baixas. Entrou esta viaxe a Pontevedra na expedición do Real Madrid. Quinteto do Breogán xa está en pista. Imos ver o quinteto do Madrid. Breogán con Russell, Cook, Kurucs, Dretniak e Jordan Sacco. Sacco que está con 3 faltas, No Madrid, Campazo, Kramer, Tavares, Juli, Trailines. É dicir, Madrid repite quinteto de inicio. No principio do partido foi o Keke que estaba no quinteto. Bueno, primeira bola que vai para Breogán, xoga Russell, sube a bloquear Sacco, Cook, diante dele está Kramer, busca a penetración, a piques de perder Cook, que o que acaba de facer moi difícil esa situación de Cook, e pelota é para o Real Madrid. Campazo. Lils, Jul, Campazo, Lils, con Dretniak, quería meter para Tavares, non houbo entendimento, pero os colexiados Illán dice en concreto que bola para o Real Madrid. 4 segundos para este ataque do conxunto de Sergio Escariolo. O balón irá ás mans de Jul, non? Campazo para Jul. Abre para Lais, esgota esa posesión Jul. Cosa máis rara. Acaba de facer try Lines. Bueno, xoga Breogán. Russell. Trechinac dándolle un bloqueo. Cook, Russell, Cook, Dresniak. Balón para Breogán. 2 segundos, 2 décimas. Tímidamente, Dresniak, o croata, reclama unha posible falta. Balón para Sacco. Finta o lanzamento. Esgotou o tempo. Xoga Sergi Jul. Defendido por Kurus. A penetración de Jul.
Llegaba Edi Tavares. Ahí de trainer. Y anota para o conxunto merengue 8-32, 29-43, lanzamento de 3 que non vai, rebote ofensivo para Edi Tavares. Sae Jul defendido por Kurus. Campazo amaga o cambio de orientación para Kramer, non vai tocar Saco. Seguen os cerros no lanzamento exterior dos dous equipos, aí está Saco, diante del ten a Tavares. O tapón de Edi Tavares. Decidiu Casemiro enfrontar a Saco con Tavares. Perde Breogán. Ataca Campazo. Está Breogán un pouco a deriva. Espera. Si é Russell. No, é de Saco ou de Russell? No, Saco cuarta, sí. Mamá querida. Casemiro, Luis Casemiro está un pelín desesperado. Vai ao banco, entra Brankovic. Balón para Madrid. Ahí está Facundo Campazo. Con el Russell. Balón picado perfecto. Vaya canastra que acaba de anotar o Real Madrid. Lyles, o seu punto número 5. Breogán consigue sacar a falta Dresniak de Tavares. A segunda de Edi Tavares. A segunda de Tavares, balón a banda para Cook. Brankovic. Russell. Kuruks. Bloqueo de Brankovic. Ata dentro Kuruks. Perfectamente consigue anotar o seu punto número 4. 29-45. Buen movimiento de Brankovic para sellar a Edi Tavares. Desa penetración de Kuruks. Jul, finta o lanzamento. 2 metros, non vai. Rebote Tavares. Lanzamento de 3, tampouco vai, rebote Campazo e hai falta de Campazo. Necesita Breogán subir un punto máis de revolución se quere volver a meterse no partido. Saca Cook. Russell. Cook, Dresniak. Amaga de 3, busca o tiro de 2, non anota, rebote Real Madrid. Campazo para Kramer, este con lanzamento de 3, vai dentro. Anota Trey Lyles. O seu punto número 8, Cook. Non entra. Ante Tavares. Campazo, momento crítico de partido para Breogán. Campazo, balón para Lyles, quédase curto lanzamento, toca Tavares, que aí está por atrás, quitou o balón por atrás. Con matamoscas. Campazo para Tavares, cambia su balón de man, ya anota Tavares, ten que pedir tempo Luis Casemiro. Porque ya decíamos, era un momento complicado para Breogán. Estaba bastante fora ou moi fora do partido e eso aproveitou o Madrid para irse aos 19 puntos de vantaxe. Cun parcial de 2-11.
Bueno, 5:54 para o remate do terceiro cuarto. Isto empeza a decantarse para o conxunto da capital do estado e vemos que Escariolo lle está dando moitos minutos a unha das fichaxes como Trey Lyles. Bueno, houve trocos en Breogán, entra Diva, Dresnia queda no banco, entrou Aranitovic, un desdibuxado Cook tamén quedou no banco. Quen sigue en pista é Russell, que lle ten comida moral por completo Facundo Campazo. Pero é que non é fácil enfrentarte a Campazo, Sí. Aí está Kuruc. Ben Brankovic, ahora por enriba de Edi Tavares. Repetimos, é un 2-17. Pivote de Breogán. Jul con Lyles. Media volta, lanzamento, canastra. Buah. Gran xogador este, Sí. Gran xogador. Está xa en 11 puntos. Rebote ofensivo, no, digo ofensivo. Rebote en defensa para Lyles. Suba a pelota David Kramer. Outro das fichaxes do conxunto blanco. Balón para Lyles, apóyase en Tavares. Campazo, o mando das operacións. Aberto Lyles, penetra Campazo, finta, manotazo de Kuruc. E Brankovic moi cabreado con un dos árbitros. Está dialogando aí ben con Illán. Con Illán González. E avisa de técnica siguiente. Brankovic mea culpa, tal, todos amigos. E vai sacar o Real Madrid de fondo. Campazo. Entrou Chumo Keke no conxunto de Escariolo. Tamén Garuba. Andrés Feliz para Tavares. Gancho que se queda corto. Aranitovic buscando ese balón con Andrés Feliz. Haberá balón para o Real Madrid. Interven a Luis Casimiro. Hai que secar a pista, repetimos, fai moitísima calor en Pontevedra. A pesar da hora do partido. Cando xoga Garuba para Campazo. Busca unha saída o Keke, aí recibe, érguese. E o segundo lanzamento do Keke que non tocaron, Pero non se vai a cortar, Outros virán. Bueno, aí temos a Kuruc. Diva. Novamente Kuruc. Brankovic, Kuruc, 7 segundos. Habrá que empezar a mirar o aro. Aí está de 3, puenteado por Edi Tavares. Tapón de Tavares. Campazo, arremanguillé para... Ui. Garuba. A pique de facer dobles o Keke. Andrés Feliz. 7 segundos de aí, ataque. De Tavares, creo, Sí, sobre o Brankovic. E a terceira de Tavares. Vaise Campazo ao banco, volve Sergi García. Tamén entrou Prócida, vaise tamén Tavares. E vai sacar de banda Aranitovic para o Río Breogán. Russell emparellado ahora con Sergi García. Non anota, rebote, vamos a ver, para quen? Para Real Madrid. Sergi García con dificultades, pero faise finalmente co control do balón. O Keke. Feliz. Hai falta. De Kuruc. Joder, veamos que o de Escariolo. A primeira falta de Kuruc. A repetición desa acción entre Andrés Feliz e Kuruc. Félix Alonso, moi poucos minutos en pista, non? Sí.
Vais Russell. Sigue entra, inédito na anotación Francis Alonso, igual que Apik, igual que Russell, igual que Diva. Entra Svetkovic. No, minto. Russell leva 2 puntos anotados no segundo cuarto. Alexander Svetkovic en pista para o Breogán, xogador que en principio está para a pretemporada, ¿no? Sí. Ahí está, precisamente, en la posición de base. Garuba en defensa. Ahí con Svetkovic. Balón para o Real Madrid. Sí. Okeke para Garuba. Andrés Feliz. Últimos segundos de posesión. Polo chan Sergi García. Okeke que non se corta. Esta vez o lanzamento quedouse curto. Brankovic. Ai, que medo. Eu creo que pensou que ainda tiña a Tavares enfrente. Que tiña a Garuba. Anotou Brankovic. Boa canastra. 9 puntos para Brankovic. Moito máis activo o Breogán en defensa. Okeke, Auga. Rebote para Prócida. Ben Brankovic aí en defensa. Svetkovic. Alonso. Falta. Falta de Sergi García. 3 faltas de equipo leva, no, 4 o Real Madrid, 2 Breogán, hai tempo morto na pista. Escariolo que ten presa. Os concertos do Xacobeo da Xunta regresan con forza. Máis de 150 acontecementos e 800 bandas e artistas da escena internacional, nacional e galega para levar a música por toda Galicia. Aínda queda moito por gozar. A música é o camiño. Os concertos do Xacobeo da Xunta regresan con forza. Máis de 150 acontecementos e 800 bandas e artistas da escena internacional, nacional e galega para levar a música por toda Galicia. Aínda queda moito por gozar. A música é o camiño. Bueno, pois, como ven aí o marcador, 35-52, 17 puntos de vantaxe para o Real Madrid. Breogán leva neste cuarto, faltan 2 minutos para acabar, 6 puntos. 6 puntos anotados. Leva un total de 35, é dicir, está Brankovic con 9, e vero que ningún xogador chega aos 10 puntos. Bueno, no Madrid está Lyles con 11, pero todos, excepto Almansa, que apenas xogou, e Sergi García, que foron os únicos que non anotaron, non? É curioso. Bueno, evidentemente o rival ao que te enfrontas é totalmente diferente, pero Breogán viña... A peor anotación do Breogán nesta pretemporada foi 90 puntos fronte ao Gran Canaria, un partido que perdeu por 90-93, pero hoxe ten serias dificultades para encontrar o aro do Real Madrid. Ahora perde balón Diva. 3, 4, 5, tapón. E ao final está como despistado Keke, ¿no? Sí. E ao final que pitaron os árbitros. Balón para o Real Madrid. Sí. Con 12 segundos de posesión. Vai sacar Sergi García. Móvese Prócida para recibir.
Pase de seguridad para Urban Garuba. Man a man con Andrés Feliz. A penetración de Feliz. Y se para Garuba ante Brankovic. Falta de Brankovic. A primeira? A primeira. Sí. Bueno, pero a ver, o Breogán, os equipos que se enfrentou na pretemporada non ten nada que ver co Real Madrid. No, claro, claro. Vamos a ser. Brankovic ao banco, entrou Apic na súa sustitución. Tiro libres para Usman Garuba. Anota o primeiro. O segundo tamén. Garuba que está con 6 puntos. Sube a pelota Svetkovic, o intentaba facelo. Ante a presión de Sergi García. Decidió Luis Casimiro darlle a dirección do equipo a Svetkovic. Balón interior para Apic. Hai falta de Prócida. Poden tardar tanto en pitar esa falta. No. Eu creo que Apic aí tiña que buscou xa abrir para un lanzamento exterior cando tiña a vantaxe Tiña de opción moi clara. opción con Sergi García. Tiro libres para Apic, que aínda non anotou. Primeiro punto para Apic, mentre vemos aí a Casimiro erguendo. Falta 1 minuto 40 segundos, Sergio, para acabar o terceiro cuarto, e o único xogador dos dous equipos que suma 2 díxitos é Lyles. Ningún outro xogador de ningún dos dous equipos chegou aos 10 puntos. Sí, é o que decíamos antes no final desa da primeira parte. Garuba para Andrés Feliz. O Keke entrega yo a pelota a Diva, mete a Mangaruba, continúa Diva y ahora sí va a defensa de O Keke, de Chumo Keke. Repetimos, unha das incorporacións para esta temporada do Real Madrid. Xogador que o ano pasado estivo en Cleveland, moitísima experiencia na NBA, pero polo que vimos ata o momento moi errático no lanzamento exterior. Garuba, hai falta de Diva. A terceira. Ao fondo vemos aí a Sergio Scariolo, precisamente falando con Chumo Keke. Andrés Feliz para o Keke, lanzamento de 3, tampouco vai, rebote que intentaba controlar Apic e ao final haberá balón para Breogán. Sacará Aranitovic. Alonso. En campo de ataque Alonso. Parellado con Feliz. Busca tiro de 3 Alonso. 3 tiros libres. Falta de Okeke. Va a ir ao banco. Va a ir no cambiar Scariolo. Entra Laiz. Aí recibe a cara Antoña de Sergio Scariolo. Pero bueno, recén chegado, pretemporada, imos ver o que é capaz de dar este xogador para o Real Madrid. Primeiro punto do partido para Francis Alonso. Aí vemos a Luis Will falando co xogador. Segundo tamén.
3 puntos para Francis Alonso. 3 tiros libres convertidos. En baixo ao banco Diva entrou Drezniak. Xoga Madrid. Por medio de Andrés Feliz, xa en campo de ataque, defendido por Francis Alonso. Continúa Andrés Feliz para Sergi García, Cama con lanzamento, vai ser de Sbekovic. Interior para Garuba, que se fai un lío, pero a pelota acaba tocando no pé de Drezniak. A verdade é que hai unha moi boa entrada no pabellón, pero isto parece que estamos no teatro, Sí. Bueno. Pretemporada. Digo por a tranquilidade, ¿no? Do ambiente. O ese demasiado parqué, non? Sí. Cando escoitas chirrío de zapatillas... 5 segundos de posesión, Sergio. Prócida, vai sacar de banda para Sergi García e Morber que fai este, busca Garuba, demasiados pases, pero ao final entra ese lanzamento de Lais dentro de tempo. E o Madrid que se vai aos 56 puntos, pero que que tirar. Sbekovic fora de tempo. Espera, a ver. Ai, recordamos que non aí está en replay. De 3. De 3. Dalle a tripla. Adero, A Svetkovic. Pois pecha o cuarto Breogán con ese marcador de 43-56. Os concertos do Xacobeo da Xunta regresan con forza. Máis de 150 acontecementos e 800 bandas e artistas da escena internacional, nacional e galega para levar a música por toda Galicia. Aínda queda moito por gozar. A música é o camiño. Sí, estou vendo as estadísticas do... Decía as estadísticas no lanzamento exterior, o lanzamento de 3, 6 de 23 en triplas leva o Real Madrid, con 2 de 9 de Oqueque, non? No Breogán 5 de 19, tamén unha porcentaxe do 26%. Aquí o erro está máis repartido. Sí, aquí... Bueno, respecto ao reboteador... van moi equilibrados. 29 o Madrid, 23 Breogán. No, sigue estando a gran diferencia. Bueno, a gran diferencia vas perdendo de 13. E hai 17 tiros libres de Real Madrid, 10 tiros libres de Breogán. Unha tripla máis anotada. E sí, pero o Madrid leva un 50%. Porcentaxe moi mala. En tiros de 2 e o Breogán leva un 40%. Sí. Bueno, prácticamente con mesmos lanzamentos. 25 o Breogán, 26 o Real Madrid. Daí ese marcador cutre de 43-56. Prócida de 3. Anota o Real Madrid nesta saída de o derradeiro cuarto. Espera o Valencia Basque para a gran final de mañá ás 8:30. Que poderán seguir en directo por esta canle, igual que o terceiro, o partido por o terceiro posto. Aranito veñen unha nota, rebote para Lais. Volver este ataque do Real Madrid, vai a perder Kramer, mal pase de Lais.
Svetkovic. De 3. Dentro. Sempre foi un seguro no lanzamento exterior. Este xogador, vamos. 4-6-5-9. Pero ten un pequeno gafe, non? Que equipo que vai, equipo que Sí. baixa, non? Entre eles, o Breogán. Apic, falta. A diferencia entre Apic e Edi Tavares é evidente. Saque de fondo para o Real Madrid. Teño a sensación, Sergio, que Luis Casimiro debe de estar un pouco contento con Russell e con Cook. Lyles. Rebote en ataque para Edi Tavares. Defendido por Apic. Prócida, lanzamento de 3, tampouco vai. Rebote a Ranitovic. Dresnak, ao final é o que consigue reter esa pelota. Ataca Río Breogán. Svetkovic. Con el Campazo. Hay falta sobre Francis Alonso de Kramer. Balón a banda. Sacará de fondo Breogán por medio de Svetkovic. Alonso, Apic. Que ben Apic. Bueno, como protexeu Del Pont, como protexeu esa bola, eh? A mí me gusta Apic, hombre. Ahí está Campazo para Kramer. Defendido por Félix Alonso. Prócida que sae dos bloqueos. Quedase curto un lanzamento. Rebote para Lyles. Campazo. Otra vez Lyles. Falta de Aranitovic. No, Apic, non sei. No, a ver. Aranitovic. O que está claro, como dice trae Lyles, este encararo seguido. Seguido. Entró Eric Quintela na posición de base por Svetkovic. O tiro para o canadiano, non entra. É o máximo anotador do partido con 13 puntos. A verdade é que as súas porcentaxes tampouco son nada do outro mundo. Leva unha de 4 lanzamentos de 2. Un 25% na primeira parte. 13 puntos Lyles, máximo anotador do partido. 14. Bernia de 3. No. Campazo para Kramer. Bum. Bandeja fácil. Anotou o alemán. Xoga Eric Quintela. 48-62. Aí ten vantaxa Dresnia con Campazo. Buah. A do Pardillo. Baixarlle un balón diante a Campazo, xa sabes o que che vai pasar. Breogán senta a Apic e mete a Saco con 4 faltas. Pelota para Quintela. Bloqueo de Saco. Alonso. Aranitovic. Saco. Ay. Alonso non entra, rebote Saco. Está fora de tempo. Eu creo que non debo. A ver que pasa, a ver, hai que volver a sacar. A ver se temos unha repetición dese lanzamento para ver se tocou ou non tocou aro. Eu creo que non tocou aro. Campazo ao banco, entra feliz. Ahí está xogando Andrés Feliz, defendido por Eric Quintela.
Continúa Feliz, está Izan Almansa en pista. Tamén Fernando. Aí está Kramer, ben cerrado agora para a defensa do Breogán. Boa defensa da Arnautovic nas axudas. Ahora o quinteto do Madrid con Izan Almansa, Bruno Fernando, Prócida, André Feliz e Kramer. Andrés Feliz, balón para Kramer. Lanzamento de 3 que non vai. Balón para Breogán. Quintela, Arnautovic. Quintela. De 3. Arnautovic de 3, 11 puntos para él. A diferencia está en 11. A falta de 6,5 para o remate do partido. Xoga Andrés Feliz para Kramer. Tampouco ten moi claro o Real Madrid neste ataque. Boa axuda de Saco, a ver se non comete a quinta. Prócida, balón para Bruno Fernández. Arnautovic. Eres o seu representante? É tremendo. Vas coincidir conmigo que é un xogador listísimo. Anotou Francis Alonso, que reclamaba unha falta nese lanzamento a tripla de Francis Alonso. 54-62, Prócida. A piques de perder, e perdeu. Aí vai Arnautovic, 1 contra 1. Ahora hai falta. Él mismo colle o rebote e saca falta. Aí estuvo Ben Drezniak forzando a Prócida esa perda de balón da que se aproveitou Arnautovic. A falta de Andrés Feliz, e hai tempo morto de Sergio Escariolo, 5:40, 5-4, 6-2. O Breogán que entra no partido, pero hai que manter esa reacción no tempo, porque sabemos lo que é capaz de facer o Real Madrid neste tipo de situacións. Un Breogán, Sergio, que entra no partido, curiosamente, mantendo no banco as súas dúas estrelas exteriores, como son Russell e Cook, que, insisto, Cook leva 3 tiros libres anotados e Russell unha canastra. Xunto con Diva, pero bueno, Diva non está chamado a ter un rol importante dentro do equipo, polo menos non tan importante como dos dous americanos, que Diva está en 0 puntos. O Breogán necesita da aportación exterior de Russell e Cook. Estalles costando a adaptación ao equipo e á competición. Pero a Lugo están adaptados, non? Entendo que se a Lugo adaptámonos ben. Digo eu. O problema sería que non se adaptaran a Lugo. Se se adaptan a Lugo, o equipo van se adaptar máis cedo que tarde, non? Non sabes se son frioleiros ou non. Hombre, vinaos aí unha representación do Breo. Non hai moita xente do Breogán, Bueno, Caudal Fest. É verdad. Palabras maiores en Lugo. É verdad. Que este ano non chove. Hoxe, sí. Porque mañá apunta que vai chover. Bueno, siguen no banco os dous norteamericanos. Mantén... Estás empeñado hoxe tú con darlle a estes dous, Estás Bueno, para darlle, empezaches a darlle, vais a acabar dándolle, No, datos. Que datos, non deixa de darlle. Datos del PON. Error a Arnautovic o primeiro tiro, anota o segundo. Bueno, 5-5-6-2. A ver, imos ver se hai emoción neste final de partido. Xoga Andrés Feliz para o Real Madrid. Con Izan Almansa. Problemas para o Madrid neste ataque. Andrés Feliz, boa defensa do Breo. Feliz hasta dentro. A canasta que non entra. Rebote para Fernando. Aí busca un oco. Boa defensa do Breogán. Alonso. Para Saco. Francis Alonso, yo me lo guiso, yo me lo como.
Aí non buscou a continuación con saco e xoga Andrés Feliz para o Real Madrid. Quere balón Kramer. Aí recibe, lanzamento de 3 que non entra. E recupera Breogán. Ten que aproveitar Breogán estes momentos de pouca lucidez no Real Madrid. E aí temos Alonso. Quintela. Alonso non entra o tiro de 3. Era a triple para entrar definitivamente no partido. 5-5, 6-2, mantén ese resultado. Aí está o Keke forzando moitísimo esa penetración. Boa defensa ahora de Breogán, recupera saco, Quintela, Aranitovic de 3. Aranitovic 15 puntos. 58-62, 4 minutos. Escariolo, aí ao fondo ben, decide manter este quinteto en pista. Kramer tentaba un pase moi complicado para Andrés Feliz. E imos ver si Escariolo move, aí o teñen. Move o banquillo de Luis Casimiro, entran Cook e Diva, vanse Aranitovic e Dresniak. Balón para Sergi García. Para Bruno Fernando, apoya 6 Sergi García, ven o Keke a recibir a penetración deste, saca para Sergi García, lanzamento, vale, ya verá un adicional. Eu creo que é o primeiro lanzamento que intenta Sergi García. Sí, seus 2 primeiros puntos. Teño as miñas dúbidas da decisión, hombre, evidentemente non saberá, de Escariolo, ante esta reacción de Breogán, manter este, non mover o equipo, non mover o 5. Troco no Breogán, vaise Alonso ao banco, entrou Kurucs. Rebote en ataque para o Real Madrid, Bruno Fernando, Andrés Feliz. Pelota para Sergi García. Esgotaba o tempo. Eric Quintela, xogando para Breogán. Presionado por Feliz. Cook. Falta. Falta de Okeke. Escariolo segue sin mover o banquillo. Vou a pensar mal o vídeo. Pensa, pensa. Logo digo que penso, Eric Quintela. Balón para Kurucs. Quintela. 8 segundos. Hai que ir mirando. 5. Hai Quintela, intentaba sacar a falta. Non foi a mellor decisión de Eric Quintela. Sergi García, ataque para o Real Madrid. Russell preparado para entrar. Bruno Fernando para Okeke. Falta de Eric Quintela. Eric Quintela que se vai ao banco. Entra Russell. Bueno, ahora en principio Breogán está con quinteto. Russell, Diva, Cook. Cos exteriores titulares, ¿no? Supuestamente titulares. Sí. Almansa para Sergi García. Sai a recibir Okeke. Levántase Okeke. Ahora sí. Anota Okeke. A tripla do Real Madrid para 58-67. Presiona Okeke, hai falta. A cuarta de equipo. 3 de Gobreo. No, 4-4, sí. 4 de equipo, 2.
Sacará Breogán. Entra con número 33, Greenwalds. Cada día ou cada vez me convenzo máis do que estou pensando. Russell, defendido por Andrés Feliz. Cook. A pura acción individual Cook, Diva, Kurucs de 3, tripla! Artur Kurucs, a súa primeira tripla. 2 minutos, 6-1, 6-7. Andrés Feliz. Imos ver este ataque do Real Madrid con Greenwalds. Feliz a piques de perder. Boa defensa ahora do Breogán, a piques de recuperar o Faino. Patapum pa baixo. Anota Cook. Escariolo non pide tempo morto e non move o banquillo. 6-3, 6-7. A primeira canastra en xogo de Cook. Almansa con Andrés Felipe, vai perder. Russell, anota Russell. 6-5, 6-7. Y ahora pide tempo morto Sergio Escariolo a falta de un 26. Ahí vemos a Escariolo, que está pintando situación de xogo. A ver, bueno, ahora este es tan moderno que esto vai contable xa. Coño, os demais sigan cope. Donde quedan aquelas mangas para borrar. Claro, te digo. ¿Sabes lo que estou pensando? A ver. O que está facendo Escariolo, que non quere xogar mañá con Valencia. No. Aí pensas mal. Non. Ou quere dar, non sei, ou castigar a uns, ou non castigar, dar confianza a estes xogadores. Pero bueno, a evidencia que un chaval, Greenwalds, que está no roster, está xogando no momento clave do partido. O último minuto e medio. Y leva con un quinteto, con mismo quinteto, varios minutos, excepto a presencia de Greenwalds. Xoga Sergi García. Presionou Breogán aí ese saque de fondo. Apurou ya a posesión o Madrid. Feliz de 3. Non entra. Rebote Diva. Cook. Breogán xoga para empatar o partido ou poñerse por diante. Cook. Vai buscar a acción individual, seguro. Aí está. Empate a 67. Último minuto de partido. Andrés Feliz jugando para o Real Madrid. Ahora sí, con público decántase claramente para o Río Breogán. A subíos para o ataque do Real Madrid. Sergi García. Hay falta de Kurucs. Tiros. Entra no bonus do Real Madrid. 6-7, 6-7. Sergi García nos tiros libres. O primeiro dentro. O segundo non vai, rebote para o Breogán, xoga Kukoc para poñerse por diante.
Intentou no Cook no lanzamento, non conseguiu anotar. Tense que xogar ese lanzamento, Cook. Sí, está ben xogado. Para eso ficharon. Para eso está aquí, quer decir, isto non... Hai falta. Tiros libres. Para Tiros quen? para Real Madrid, Sergi García. A ver que dice. Sí, Sergi García. Bueno, pero vai ter unha última posesión. Sí, 18 segundos. Bueno, vai ter. Sí. Agardemos que seña así. Aí vai Sergi García. O primeiro está dentro. 6-7, 6-9. O segundo non vai. Rebote Diva. Imos ver 6-7, 6-9, últimos segundos. Todo para ti, Ovidio. Aí está Russell, a pura acción, vaise para dentro, canasta. Canastra adicional de Russell. O seu punto número 6. Veña, Del Pon, lárgamela xa. Levo rajando de Russell e Cook todo o partido, que non é certo. Levo solo dando datos. Leva rajando de Cook e de Russell todo o partido. Agora collen a batuta e o protagonismo e fan o que teñen que facer. 6-9, 6-9, tiro libre para Russell. Non entra. O último ataque pode ser o derradeiro ataque do partido. Empata 69. Andrés Felica vai a perder. Últimos segundos, hai prórroga. Que son as 11:05 da noite. Que son as 11:05 da noite. Empate a 69. Que levamos desde as 5 da tarde aquí. Bueno, todo sea pola causa. Empate a 69, aí temos a Escariolo e a súa trupe de axudantes. A ver, tú non eres da miña teoría ou non? Mérito enorme do Breogán, aparte da coña esta que estamos tendo. Breogán, cando o partido se puxo no barro, moveuse moito mellor que o Real Madrid. O Madrid tamén leva moitísimos minutos xogando sin Tavares, sin Campazo. As cargas de traballo que ten o Real Madrid coñece as Escariolo e o seu staff, pero bueno, Breogán apostou por gañar o partido claramente, meteu os seus xogadores importantes e Escariolo pois tamén entende que cos xogadores que tenlle que dar para gañarlle a Breogán. A ver, había que la teoría, eso escoitei yo un día cuando veo a Barcelona a Bosa Malkovich, que decía nos partidos de pretemporada que xogaba o Barça, aos enfrentamentos que había co Madrid, que él non entendía como se podía organizar partidos de pretemporada enfrentándote ao teu máximo rival, o teu máximo enemigo como era o Real Madrid. E acabo de acordarme ahora vendo non sei, a situación esta do Real Madrid, que xogou o último cuarto con un quinteto con grandes xogadores, pero non estás solo nesa trincheira. Acaba de escribir Fran Bonel, colabora conmigo tamén en Radio Lugo na cadena SER, apuntando o mismo, non quere xogar con Valencia. Bueno, vamos a ver ahora, quedan 5 minutos. Breogán sae a cancha con Russell, Cook, Kurucs, Sacco, Diva. Real Madrid mete a Campazo, Kramer, Garuba e Almansa e Okeke. Bueno, primeira bola vai ser para o Breogán. Artur Kurucs para Russell. Diante dele está Campazo. Busca un movimento de saída Cook. Cambia defensa ahora para ese Campazo con él. Russell sigue moviendo a bola. Bota, balón a tabla.
Rebote ofensivo para Saco Kuru de 3. Tripla de Artur Kuru. 7-2-6-9. Balón para Campazzo. Almansa, Garuba. Campazzo. Asasmas. Saco. Balón para Breogán. Balón Breogán. Sí. Tocó Garuba, claramente. Sacará de fondo Breogán. Farao despois de que se seque coa mopa a pista. Aí ven ao fondo, primeiro plano de Luis Casimiro. Bueno, pois eu creo que é a primeira vantaxe a Breogán, non? Todo o partido, 7-2-6-9. Sí, diría que sí, non? Sí. Sí, no inicio non, sí. No inicio foi un 11. Sí. Russell, vaya bola, lle meteu Russell a Diva. Qué mala decisión de Diva. Campazzo e Diva desfai o que fixo mal adiante, arreglo atrás. Vaya chapa. Eso co ataque do Madrid prepararan a esa entrada de Campazzo. Creo que Garuba bloqueou o defensor de Breogán, pero Diva colocou ese tapón impresionante cando xoga Campazzo para o Real Madrid. Tenta sair dos bloqueos Kramer. Por aí non vai, sí, ahora. Recibe David Kramer, 1 contra 1. Paso atrás. Tripla que non entra. Rebote para Breogán. Balón para Breogán, mellor dito. Escariolo que pide explicacións a Kramer. E xoga Russell. Emparellado con Campazzo. Kurux. Oito segundos. Apura moito a posesión. Cook. Ten que lanzar Cook. Falta. Ata o último segundo e conseguiu sacar a falta. 2 tiros para Cook. 3-13 para o final da prórroga. O Madrid ainda non anotou. Vaise Izan Almansa. Entra Andrés Feliz. Vai xogar con dous pequenos, dous bases. Sergio Escariolo. Mantén a Kramer. Mantén a Garuba. E mantén a Okeke. Cook no lanzamento. Non vai. Mentre vemos aí a Sergi Llull falando con Lyles. Anota Cook. 7-3-6-9. Mais 4 para Río Breogán. Campazzo. Breogán colócase nunha situación de dúas canastras de diferencia. A tripla esa de é Campazzo. 7-3, 7-2. Mais emoción imposible, Unha segunda prórroga non que nos vamos, Aí está Russell para Cook. Cook ten o camiño para entrar para dentro. Falta o pasos. No, falta clarísima de Andrés Feliz por detrás. Está empurrando claramente. Ya verá tiros libres para Cook. Venderrarún. Os dous adestradores manteñen as súas torres no banco, Nin Brankovic leva moitísimos minutos sentado, igual que Tavares. Pero chegaremos a un acordo neste caso de que Tavares é moito máis influinte que no xogo do Madrid que Brankovic, non? Pero Brankovic para o Breogán é tan importante como Tavares para o Real Madrid. Evidentemente, moito máis influinte no xogo e moito máis determinante Tavares. Si Tavares non estivera no Madrid, Madrid non tería moitos dos títulos que conseguiu últimamente. Cook. Volve errar, primeiro tiro libre.
así anota o segundo. 7-4, 7-2. Andrés Feliz. Subindo a bola para o conxunto de Escariolo. Intenta recibir aí o Keke, boa defensa de Kurus. Ahora sobre Campazo, 2 contra 1 de Breogán. Garuba saca para o lanzamento do Keke. Rebote para Saco. Ahí está Diva. Digo, perdón, Diva. Cook. Ovidio, está lo criticando y el chaval no lanzó. Estaba solo para tirar. Russell. Garuba. Andrés Feliz. De costa a costa. Campazo, finta. Paso atrás. Erra, rebote. Para Okeke. Ahí está Campazo. Baise de Diva. Amaga, saca balón para Okeke. De 3. 7-4, 7-5. Más emoción imposible. Un 40 para o final. Russell. Cook. Ahí, ataque. Martín Caballero acaba de indicar ataque de Cook. Creo, ¿no? Sí, a terceira. Xoga Facundo Campazo para Andrés Feliz. Pide un bloqueo arriba de Garuba. Move para Campazo. Penetra argentino. Y ahí falta. 2 tiros. Falta de Diva. Escariolo quinta de Saco y entra Brankovic. Pensé que fuera de Diva. Tiro libres para Campazo. Anotó Facu Campazo para o 7-4, 7-6. Un 20. Fundamental Campazo. Sí. Una tripla de esos tiros libres. Ahí tenemos a Russell. Kurucs. Brankovic. Kurucs. Brankovic. Canastra de Brankovic. Muy boa man de Brankovic en ese momento. Sí, sí, ese rango de tiro ten de media e incluso de 3 puntos non é un mal tirador. Andrés Feliz, último minuto de partido. Balón para David Kramer. Andrés Feliz busca asistencia para Garuba y falta. Garuba, os tiros libres. O primeiro dentro. O segundo no, rebote Brankovic. Bueno, a diferencia en 2, quedan 38 segundos. Breogán, si quere levarse este partido, ten que anotar. Kurucs de 3. Chof. Tripla de Artur Kurucs. 7-9, 7-8. O Madrid obligado a anotar. Último segundo de partido. Campazo. Penetra Campazo. No, va a engañar Breogán. Cook. Digo que va a engañar. Quedan 13 segundos. Falta de Okeke.
Pensé que quedaban menos segundos, ¿eh? No, no. Queda un mundo del PON, queda un mundo. Bueno, vai cuca liña de tiros libres. As dúas últimas veces que foi aí anotou tan só o segundo tiro. Aí vemos a Brankovic dialogando con Cook. Aí cambia no Real Madrid, centra a Prócida. Aí o teñen. Foise o Queque ao banco. Nos Aranitovic quecendo na banda. Curioso, Aranitovic para mí é o mellor xogador do partido de Río Breogán. Leva moitos minutos sentado. Anota Cook. Que o Breogán está remontando co equipo que ten en pista. Bueno, Breogán remontou con outro equipo que se colocou a 5, que foi co equipo que remontou. Se anota, obliga a Madrid a anotar de 3. Tempo morto, supoñemos que de Escariolo. Bueno. 81-78. Tempo morto, 11 segundos e unha décima para o ataque do Real Madrid. Non sei se Escariolo quererá gañar este partido ou non. A min gustaríame máis ver xogar a Breogán con Baskonia que con Valencia. Eso tamén xo digo. Pensé que decías... Dito esto, que evidentemente quiero que Breogán llegue a Real Madrid. Pensé que decías que quiere ganar este partido, que me iba a pedir tiempo muerto. Vamos, digo eu. Oye, como haxa outra prórroga, vou me rir eu das cargas de traballo, Vou me rir eu das cargas de traballo, vamos. Bueno, pues ahí estamos, 81-78 del PON, 11 segundos. A ver, Kramer, Prócida, Campazo, Garuba, Feliz. Noutras circunstancias no estaría Jul no campo. No está Jul, no. Bueno, vamos. Andrés Feliz. Balón para Campazo. Madrid ten que anotar de 3. Kramer, lanzamento, non vai, rebote para Breogán, y esto sí que ahora está finiquitado. 2 segundos, 6 décimas, 8-1-7-8. A gran sorpresa desta edición do torneo en Cestarrías, acaba, o vai a protagonizar o Río Breogán, gañándolle ao Real Madrid. Cup 8-2-7-8. Mañá gran final. Recorden, 8:30, Río Breogán, Valencia Basket. Por o terceiro posto, Baskonia, Real Madrid. Xoga Campazo, lanzamento que non vai. 8-3, 7-8. Fantástico, fenomenal o triunfo do Río Breogán ante este Real Madrid, que apunta ou está confeccionado para grandes cousas, pero haberá que velo. Habrá que velo. Bueno, pois moitas gracias por seguirnos. Mañá xa saben, temos outra cita. Será a partir das 6 da tarde. Partido entre Baskonia e Real Madrid, e despois a gran final entre Valencia Basket e Río Breogán. Moitas grazas por estar aí. Un saúdo moi cordial.